Do BNG, pois, quero expresar o noso apoio a todas as reivindicacións, neste caso a reivindicación de que siga a mina e que continue, sobre todo para nós é moi importante que esta industria, que podemos considerar unha mina, pero unha industria que xenera pois, eses 129 postos de traballo, a gran maioría da zona, e a gran maioría, ainda que algúns sean de fora, pois residen na zona, co cual é unha atracción, e un polo de atracción para Viana e para toda a comarca, pero neste caso eu falo de Viana, co cal xenera unha repercusión económica moi importante para todo o concello. Entón, dende logo, nos estamos de acordo plenamente que esta mina ten que continuar e temos que facer piña e traballar conxuntamente para que ese auto do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia se reverta e poda continuar ese traballo, poda continuar a mina, porque, dende logo, para nós sempre o dixemos e sempre o apoiamos desde que comezou e desde que no seu momento iniciaron os procesos de traballo. Desde logo, é unha moi boa noticia que haxa esta mina en Viana e que haxa estes postos de traballo. Dende logo, unha comarca a montaña ten dereito tamén a explotar os seus recursos. Moitas veces o medio ambiente considérase desde un punto de vista abstracto de que temos que sufrir todos un medio ambiente para todo o mundo, e non é cuestión de sufrir. O medio ambiente é básico nas poblacións, no mundo contemporáneo como se teña, e temos que respetalo e temos que actuar. Pero, dende logo, esa falsa defensa do medio ambiente non pode repercutir negativamente nas poboacións de montaña, nas zonas que estamos deprimidas de alguna forma, entre aspas, deprimidas económicamente, con esta baixa de poboación. Entonces non podemos, con ese falso medio ambiente, cerrarnos todas as posibilidades económicas. Entón, dende logo, para nós é importantísimo que a mina continue, contando que sea sempre que as garantías necesarias, como foi hasta agora, e que, dende logo, tamén esas suspicacias que poda haber de que poda xerar algún peligro para o medio ambiente, para as augas e tal, que se diluyan e que, dende logo, que siga xenerando como xerou hasta agora todos estes postos de traballo. Entón, nós, pola nosa parte, falando en nombre do Bloque Nacionalista Galego, dende logo, apoiamos todas estas actuacións para revertir a acción da xusticia. Desde logo non compartimos para nada ese auto e pensamos de que ten que anularse.